Moitas grazas, señora presidenta. Agradecida tamén ao conxunto da mesa e da comisión por facilitar a miña incorporación desde outra comisión que se está a celebrar hoxe tamén neste Parlamento. Benvida, señora Gómez, agradecida tamén pola súa presenza aquí, aínda que, sinceramente, prefería non ter que estar outra vez nesta comisión preguntándolle á Xunta de Galiza, pedíndolle explicacións outra vez pola demora, polos incumprimentos e pola falta de transparencia tamén respecto ao Centro de Discapacidade de Ourense. Eu non sei se pode mirar un momento estas imaxes, non sei se recoñece isto, o que son estas fotografías. Aquí pode ver vostede o esquelete da construción do Centro de Discapacidade de Ourense, que tiña que estar en funcionamento xa desde hai un ano e un mes, desde marzo de 2022. Aquí pode verse apenas como novidades unha nova parede de ladrillo, uns cantos paquetes dun material que parece aillante e un obreiro. Estas son imaxes, señora Gómez, do día de onte, eu estaba neste Parlamento, no pleno, que tivemos sesión plenaria, pero compañeiros meus do Bloque Nacionalista Galego achegáronse novamente ás instalacións e puderon comprobar como apenas hai 4 ou 5 obreiros paseando por ali, facendo as súas xestións, pero non hai un nivel de actividade nesta obra acorde co que debería. Polo tanto, unha vez máis, despois de que xa en xaneiro deste mesmo ano as propias familias volvesen comparecer públicamente exixindo explicacións, varios meses despois de que membros da Xunta de Galiza, a propia conselleira e incluso o señor Alén, delegado territorial de Ourense, volvesen prometer por activa e por pasiva que inmediatamente se reanudarían as obras e se ia dar un novo acelerón, pois vemos que a realidade é outra. Polo tanto, hoxe queremos saber a verdade sobre a situación da obra, a verdade sobre cal vai ser realmente o prazo de finalización e tamén a verdade sobre algo moi importante que demandan as familias, que saber cal vai ser o tipo de xestión. E mire, eu teño que dicirlle con toda a contundencia que hoxe o Centro de Discapacidade de Ourense non é unha realidade por dúas razóns. A primeira é que vostedes non acreditan nos servizos públicos. Iso é o que hai de fondo. Non acreditan vostedes nos servizos públicos e fan o posible por favorecer que sexa privada quen colla dianteira e cree este tipo de centros. E a segunda é que por riba, frente á autopropaganda que fan, son malos xestores. Son malos planificando e xestionando os recursos públicos. Este é un bo exemplo. Vou facer simplemente unha breve hemeroteca de como chegamos a este punto. Mire, primeiro foi a presión social que fixo que vostedes cederan, porque a demanda dun centro de discapacidade de Ourense para as comarcas de Ourense, porque é algo que sí que teñen as de Lugo, as de Coruña ou as de Pontevedra, é algo que leva enriba da mesa moito tempo, especialmente alrededor de 2015 e 2016, houbo grandes movilizacións sociais na cidade de Ourense, recolleronse máis de 50.000 sinaturas, houbo movilizacións históricas, hai unha gran asociación que traballa por esta cuestión desde hai moitos anos. Esta presión social fixo que vostedes cederan e pasasen do non ao sí. Que acontece? Foi un sí coa boca pequena. Eu recordo perfectamente porque eu era a candidata a cabeza de lista polo BNG por Ourense en 2016. As forzas políticas que concorremos a esas eleccións asinamos un compromiso que eu teño aquí por escrito, que trouxen de novo e que lles vou ler outra vez. Punto 1, que a primeira fase do proxecto de creación do CAP de Ourense estea en pleno funcionamento en 2017. Punto 2, a inmediata redacción do proxecto correspondente á segunda fase, cuns prazos de execución 2017-2018. O Centro de Atención a Persoas con Diversidade Funcional será público e de xestión pública atendido por empregados públicos. Iso foi o que asinaron a señora Mouteira, que é deputada tamén neste Parlamento, asinou ese compromiso, se mal non recordo, ou estaba a señora, estaba a señora Cristina Romero, porque nese momento Díaz Mouteira, o que era a delegada territorial por Ourense, e tamén se manifestou públicamente a favor dese compromiso. En segundo lugar, despois disto, incumpriron longamente o que prometeran. Estiveron releando, despois avanzaron un proxecto inicial que non se correspondía co que pedían as familias, novamente unha manifestación histórica en 2017, demostraron así que era un sí, insisto, coa boca pequena, pero en todo caso rectificaron. E de sabios rectificar, aínda que iso xa fixo perder un importante tempo polo medio, pero despois desa aparente rectificación houbo varios exercicios orzamentarios onde tivemos debates nesta Cámara porque a contía que consignaban era pírrica de menos de €500.000 que non daba case nin para poñer a primeira pedra.
En todo caso, tamén tiveron un aliado nesta demora, porque o carón da inutilidade da Xunta de Galiza non podemos obviar a inutilidade do Concello de Ourense, primeiro, con o alcalde do Partido Popular, Jesús Vázquez, e segundo, con ese bigoberno Partido Popular, Jácome de Democracia Ourensana. Vostedes fixeron alcalde a un señor que decían que ia ser letal para Ourense, un señor que directamente insulta, menospreza as familias que defenden este centro e que levan anos loitando por él cando van a Casa do Concello, que deberá ser a casa de todas e todos os ourensáns, a pedir explicacións. Este mix fixo que tamén durante anos houvese demoras no plano urbanístico, organizativo, de diferentes procedementos. En todo caso, despois destes atrancos, xa nesta legislatura, xa neste mandato da Xunta de Galiza, parecía que por fin a cousa ia adiante, que por fin comezaban as obras. Axudicouse, comezouse, e aí pasaron unha serie de cuestións que, eu insisto, recoñezo e sempre dixemos que non son un problema que só lle afectase a Xunta de Galiza nin causado pola Xunta de Galiza. Todos e todas sabemos que houve unha pandemia sen precedentes neste mundo, todos e todas sabemos que houve unha importante crise de materiais na industria, que iso afectou evidentemente a todas as administracións públicas e as súas construcións, e sabemos que tamén houve unha crise de prezos que afectou as administracións, que afectou as empresas e que houve moitas obras que demoraron, que se paralizaron, que tiveron que incrementar o seu custo. Iso é unha realidade obxectivable. Agora ben, tamén unha realidade obxectivable que vostedes fixeron as cousas mal. Primeiro, porque non planificaron e preveron. Neste Parlamento debatemos unha outra vez sobre que medidas había que tomar para poder suplementar os contratos, e vostedes actuaron tarde, mal e arrastra, e a proba é que as medidas que tomaron na lei de acompañamento non serviron para desbloquear este centro de discapacidade, cando, ademais, noutras obras tiveron outra dilixencia e non houve tal afectación. En todo caso, hai algo máis imputable que esta cuestión de xestión, que incluso poderíamos facer un exercicio de cristianismo. A min cústame, que non son crente, pero poderíamos crer na boa vontade da Xunta e que houve un cóctel fatal de circunstancias. Pero non nos exime dunha responsabilidade fundamental, que é ser honestos coas familias e ir coa verdade por diante, porque vostedes mentiron e manipularon, non dixeron o que estaba acontecendo. Tivo que vir o Bloque Nacionalista Galego a esta comisión o 18 de marzo de 2022 a preguntar que estaba acontecendo co Centro de Discapacidade de Ourense para que vostedes recoñeceran que a obra estaba paralizada, que a empresa desistía absolutamente de continuar se non había un incremento superior ao que vostedes eran capaces de fornecer nese momento, e que había que desistir o contrato e facer un novo proceso de adxudicación. Tivemos que vir a esta comisión a preguntar se as familias non presionan e se os grupos da oposición non preguntamos, igual continuaba a obra un ano máis parada e xa se vería que acontecía ou deixaba de acontecer. Isto en marzo de 2022, cando xa tiña que ser unha realidade ese centro de discapacidade. Pero claro, que pasou nos meses seguintes tampouco foi moi alentador, porque tardaron vostedes un tempo considerable en facer todos os procedementos para desbloquear esta situación. Imos deixar dun lado se intencionadamente ou non, en todo caso, durante este tempo tamén clamou a falta de información e de contacto coas familias, que tiveron que ir ás radios de Ourense a dicir que ninguén os chamaba desde a Xunta, para que a Xunta, despois de ir ás mesmas radios dicir que estaban traballando a tope, contactara por fin estas familias. A cuestión é que non foi ata decembro do ano pasado que se consumou, digamos, a nova fase de contratación que obtivo Copasa, porén, claro, a realidade é que estamos en abril de 2023, que no que vai de ano as familias están preocupadas porque esa obra non avanza, as familias a comezos de ano estiveron facendo seguimento varios días e ali non estaba na obra nin o apuntador. Agora, hai 4 ou 5 obreiros, cando menos no día de onte, pero a cuestión é que isto non avanza e hai unha enorme preocupación por parte das familias. Polo tanto, visto que o mellor que podemos facer é prever desconfiar cando se trata do Centro de Discapacidade da Xunta de Ourense, pois hoxe queremos saber que está acontecendo coas obras, por que vimos a esta comisión con imaxes do día de onte que o que demostran é unha parálise práctica, que o que demostran é un grado de desenvolvemento que non é adecuado, e saber, polo tanto, cal é a data real
prevista para o seu remate, cal é o estado real das obras e cal é o modelo de xestión polo que vai apuntar a Xunta de Galiza, se van facer outro pelotazo como no Centro de Menores de Monte Alegre ou se realmente van cumprir co que vostedes asinaron en 2016. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Presas. Para dar resposta a esta cuestión, cedo a palabra á señora Gómez. Gracias, señora presidenta. Bo día a todas e todos. Ante a pregunta para a resposta oral do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, volvo a comparecer para dar conta da execución do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade de Ourense, como xa fixéramos anteriormente, tanto o Director Xeral de Persoas con Discapacidade como eu mesma. E, como xa indicamos, na Administración Pública trabállase por exercicios orzamentarios e o ano 2023 é un exercicio de inversión, de obra, capítulo 6 do orzamento de gasto da Consellería. O próximo ano 2024 será o que corresponda orzamentar a xestión e a posta en funcionamento das 80 plazas residenciais e 30 de atención de día coas que vai a contar o centro. Así pois, a construción do CAP de Ourense, que dende a adxudicación do contrato inicial por un importe de 7,6 millóns de euros, tivo que lidiar cos efectos da pandemia da COVID-19, a suspensión dos procedementos administrativos que ocorreu en toda España, decretada polo Goberno central, e a dificultade no suministro de materiais e, sobre todo, o enorme encarecemento dos prezos. A todas estas dificultades, a Administración contrapuso todas as solucións que a normativa que rexe os contratos de obra permite utilizar. Incluso se adotaron a medidas a nivel de toda a Xunta de Galicia para afrontar o sobrecusto de precios mediante a Lei 8/2021 de 27 de decembro de medidas fiscales e administrativas, a cal na súa disposición adicional segunda contempla unha revisión de prezos nos supostos de alteración extraordinaria e imprevisible dos precios dos materiais nos contratos de obra pública. Con todo, a porcentaxe de sobrecusto que a empresa contratista naquel momento, a UTE Construcións Alea e Proforma SL, estimaba nun 30%, supoñía unha subida de prezo do contrato que excedía a capacidade revisora que permitía tanto a Lei 8/2021 como a Lei de Contratos do Sector Público, o que provocou que fora preciso resolver o contrato no ano 2022, para asegurar que a obra se desenvolvese nos termos proxectados e velando pola calidade e funcionalidade do futuro centro. A actuación que agora se confirma acertada, xa que no novo cálculo do orzamento da licitación para unha nova adxudicación da obra, os técnicos determinaron unha subida para as unidades de obra a executar de máis dun 33% respecto do primeiro contrato. Non obstante, as incertezas económicas no suministro de materiais, disponibilidade de man de obra na construción e suba de precios aínda siguen presentes. A pandemia primeiro, seguida pola guerra de Ucraína e a inflación máis elevada das últimas décadas, provocaron unha escasez de suministros e o consiguiente encarecemento de todos os materiales necesarios para a construción dun edificio, así como tamén da suba da enerxía e dos combustibles. Así pois, o camiño que nos queda para executar este investimento ata a data na que o CAP de Ourense abra as súas portas exixe unha atención continua e unha supervisión constante que é o que agora nos ocupa. Deben ter en conta que durante o período de obra do contrato inicial ata a súa resolución executáronse as partidas de cimentación e estrutura de formigón na súa totalidade, estruturas metálicas parcialmente e parte da fábrica de ladrillo en andares baixos. Executáronse tamén os movementos de terra correspondentes a recheos de muros de sotos, así como a drenaxe e impermeabilización destos. Con estas obras xa estaba rematada prácticamente a estrutura do edificio, pero a execución dun novo contrato para o remate da obra supón un importe de 8.227.790 euros
que terán que realizar nun plazo de 13 meses dende o inicio da execución do contrato. Tras cumprir cos plazos legais para a formalización do contrato coa empresa Sociedade Anónima de Obras e Servizos, Copasa, e realizar o replanteo, as obras comenzaron a finales do ano pasado, coa acometida das tarefas de seguridade e saúde, indispensables en toda a actuación deste tipo, xestión de residuos e comenzo dos traballos de tabicado de espazos no soto da edificación. No mes de xaneiro, realizáronse traballos de tabiquería no andar -2, coa execución de trasdosados na zona de muro de hormigón e divisións en zona de vestuario de personal, además de movementos de terra na zona norte da parcela entre o vial norte e a parcela da residencia de maiores colindante. Durante o mes de febreiro, continuaron os traballos de tabiquería no andar -2, coa execución das divisións en almacéns, cociña e cuartos de instalacións, así como movementos de terra de recheo no patio 1. Polo que respecta ás cubertas, iniciáronse os traballos de impermeabilización coa colocación de illamento e o comenzo dos recrecidos dependientes. No mes de marzo, conclúese coa tabiquería de ladrillo, proseguindo coa impermeabilización da cuberta e inicio dos traballos de fontanería e saneamiento. En ningún momento se parou coa execución. Se ben, o ritmo nesta fase inicial é máis lento por estar ligada ao peche das paredes exteriores que conforman a envolvente, con estruturas xa prefabricadas e estímase o remate da instalación no presente mes de abril. Nos meses seguintes continuarase coa construción dos 5.703 metros cuadrados que conforman o edificio, distribuídos en 5 plantas. Na planta baixa irán os usos das zonas de día, aulas, salas polivalentes, salas de actividades e a zona de administración do centro. No andar -1, o uso principal é o de comedor, cociña e zonas de personal. O andar -2 para as instalacións, lavandería e patio exterior cuberto. As plantas primeira e segunda son as que albergan os usos máis privados do centro, donde van á zona propiamente residencial, que alberga os dormitorios, controles de planta e enfermería. Como xa adiantei, a execución da obra está sendo obxecto de vigilancia constante. Así, a Dirección Facultativa de Obra e a Dirección de Execución están realizando o seguimento da obra in situ, sen que na actualidade se teña trasladada á Consellería ningún retraso que poña en risco o ritmo previsto, a través dos informes mensuales que acompañan coas certificacións de obra. A empresa contratista ten a obriga legal de executar o contrato segundo o programa de traballo que presentou, recolléndose no pliego de cláusulas administrativas particulares que non se admiten prórrogas ou ampliación de plazos. De tal maneira que, de producirse calquera demora, deben asumirse responsabilidades administrativas recollidas tamén nos plegos que resen o contrato e que incluyen a imposición de penalidades ao contratista, resolución do contrato e mesmo indemnizacións polos presuizos que poidan ser causados á Administración. En consecuencia, a previsión é que a principios do ano 24 este finalizada a obra. De feito, de forma complementaria, nos vindeiros meses está previsto licitar o equipamento, de forma que, tendo en conta os plazos legales que leva este procedimento, o suministro do equipamento coincida co remate e entrega da obra. Estes feitos demostran o compromiso da Consellería en poñer canto antes o centro a disposición de todas aquelas persoas con discapacidade que o precisan. E nada máis. Moitas gracias, señora Gómez. Abrimos unha quenda de réplica. Señora Presas, ten a palabra. Grazas, presidenta. Varias cuestións, señora Gómez. A primeira, comezando por onde comezaba
vostede, respecto de que se traballa por exercicios orzamentarios, efectivamente, se vostedes fixeran o seu traballo en tempo e forma, en 2020, cando chegou a este país unha pandemia sen precedentes, este centro estaría xa en funcionamento e ese 33% de sobrecusto ás arcas públicas podería estar sendo empregado para outras cuestións, por exemplo, para resolver as consecuencias sociais que son bastante dramáticas desa crise ou do momento de crise que vivimos agora mesmo. Falaba tamén agora vostede no seu final de que o probado compromiso da Xunta é que van prever xa a cuestión do equipamento. Iso a min pareceme algo responsable e, polo tanto, pido a mesma responsabilidade para coa xestión. Fagan o mesmo respecto á xestión. Porque, claro, en xaneiro de 2024, se é que hai centro de discapacidade construído, cal vai ser a coartada da Xunta de Galiza? Ui, non dá tiempo de hacer os procesos de selección personal, la gestión pública é moi complicada, muchos trámites, imos sacar unha concesión e imos facer o mesmo que fixemos co centro de Monte Alegre, que foi peor aínda, porque era un centro de menores público, de xestión pública, directa, con traballadores e traballadoras públicas, e a día de hoxe está xestionado por unha empresa privada. Polo tanto, pedimos esa mesma anticipación, cumpran o asinado, aposten pola xestión pública e comecen a traballar xa a varios meses vista na provisión de cales van ser as necesidades de persoal e a cobertura que se vai facer para ese centro. Por último, na cuestión da evolución das obras. Mire, vostede na súa resposta veu a dicir que comezaron as obras a final de 2022 e que nese momento de reanudar esas obras, digamos que o esquelete do edificio xa estaba desenvolvido. Ata aí podemos estar de acordo. Eu, desde logo, manifesto aquí a miña ignorancia absoluta sobre coñecementos de construción e arquitectura. Agora ben, ollos aínda teño. Este o centro, vese aí unha mini estrutura de ladrillos. Vostede dixo literalmente que se concluiu coa tabiquería de ladrillo. O meu non sei canto máis ladrillo vai precisar o edificio, pero eu vexo aquí un espazo enorme baleiro e isto é o que se ve públicamente de ladrillo. Permítame, vistos precedentes da Xunta, desconfiar de que nos venda aquí vostede que o que está elaborado, o que está rematado e o que está baixo terra. E non podemos ver. Teremos que pedir unha visita para ir ver as obras. En todo caso, nos dubidamos de que se poida cumprir o prazo de xaneiro de 2024. Oxalá se cumpra e oxalá eu teña que vir a esta comisión a recoñecer que ese prazo está cumprido, a recoñecer que cumpriron coa xestión pública e directa e que ese centro estea xa en xaneiro de 2024 funcionando. Pero, a priori, a nosa desconfianza é a mesma desconfianza que teñen as familias, porque pasaron 4 meses. 4 meses. E este parece un avance claramente insuficiente. Tamén o volume de xente que se ve ali traballando. Eu, insisto, non teño coñecementos de arquitectura. Se algún día me toca a lotería e teño que facer unha casa, pois desde logo pedirei o contacto destas persoas porque deben ser super efectivas. Pero a cuestión é que a día de hoxe parecenos que o grao de desenvolvemento é insuficiente e que, sobre todo, é insuficiente a información ás familias. Entón, eu pregaríalle que agora na súa segunda quenda nos concrete cal é a periodicidade coa que a Xunta vai visitar as obras e pedirlle que, cando fagan, pois que desde a Consellaría informen directamente a plataforma, informen as familias, para darlles tranquilidade e para darlles certeza de cal é o seguimento e de que as cousas están indo en prazo e en forma. E, desde logo, nós non imos admitir máis atrasos, porque agora, xa na súa intervención, botaba balóns en riba da guerra de Ucraína. Efectivamente, a guerra de Ucraína é unha convulsión de índole mundial, afecta a cuestións de todo tipo de materiais e de prezos enerxéticos, pero que, mire, hai un ano e un mes, cando nesta comisión destapamos que esta obra estaba parada, esa guerra xa levaba un mes matando xente. Entende? Entón, non pode ser a coartada da Xunta de Galiza para absolutamente todo. Polo tanto, aplíquense a intensidade e a preocupación e o traballo que teñen as familias de Ourense e cumpran dunha vez por todas coa única parte do país que non ten un centro de discapacidade para persoas de maiores de 21 anos de xestión pública e de xestión directa, porque é unha cuestión de dereitos democráticos mínimos e as e os ourensáns teñen os mesmos que o resto do país. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Presas. Señora Gómez, ten a palabra.
Un matiz que lle quero puntualizar, que cando di que Montalegre se privatizou xestionando unha empresa, quero dicirlle que quen xestiona Montalegre é unha entidade sin ánimo de lucro. Ben, ao longo da miña exposición, informeilles da execución do investimento realizado dende o inicio da obra. En resumo, dende que se licitou o novo contrato non houbo ningún problema no procedimento administrativo e a execución pudo iniciarse, como lle decía, a finales do ano pasado. A día de hoxe, os traballos de construción seguen o programa previsto que estima o remate das obras a comezos do 24. Para procurar que isto sea así, estáse facendo un seguimento constante da execución, tanto polas direccións de obra como polos propios técnicos da Consellería. A realización dun investimento de máis de 8 millóns de euros en obra, que xunto co que vai a supoñer o equipamento van a sobrepasar ampliamente os 10 millóns de euros, non é algo sinxelo, aínda que desde fora o parezca. Supón un esforzo non só económico, que o é e moito, senón en termos de tramitación e de atención. E iso é, como dixen na comparecencia, o que ocupa e preocupa a Secretaría Xeral Técnica, que é responsable de execución dos investimentos. Tanto o investimento como a obra, ambos son inversións, son capítulo 6 do orzamento de gastos, como lle dicía, que é o que corresponden ao ano 23. As cuestións sobre a prestación do servicio e os procedimentos derivados desta cuestión, máxime cando non se corresponden con este exercicio presupuestario, non son as cuestións a abordar neste momento que corresponde ao investimento. En todo caso, xa se realizaron varias comparecencias sobre esta cuestión e a elas me remito. A última, o 18 de xaneiro do 23, o director xeral de Persoas con Discapacidade compareceu nesta mesma comisión e reiterou o compromiso de que o CAP de Ourense é un centro público integrado na rede de centros públicos de Galicia. Respecto da plataforma do CAP de Ourense, realizáronse varias reunións. Eu mesma me despracei a Ourense xunto co director xeral de proxectos da Consellería para mostrarlles ás familias o proxecto do centro, do que además se levaron imaxes, se levaron alzados, planos, etc. E se lles explicaron as liñas básicas do edificio, o máis moderno e coas mellores prestacións de todos os centros de atención á discapacidade de Galicia, explicándolle os servizos que aí se ían prestar. Posteriormente, o delegado da Xunta en Ourense mantivo tamén diversas reunións coas familias. Adicionalmente, temos coñecemento polos directores de obra de que os familiares acoden regularmente ao edificio para ver as evolucións da obra, polo que entendemos que saben de primeira man como van os traballos e saben que continúan sen sobresaltos. En todo caso, a Consellería está a disposición para calquer cuestión que teñan as familias a este respecto. E nada máis. Moitas grazas, señora Gómez, e ata outro día. E pasamos á seguinte pregunta, que é a 50.895.